Ola, cando souben que seguía a dedicar o Día das Letras 2016 a Manuel María, tiven dúas emocións no meu corpo. A primeira, non me falta que vos convenza diso, pois foi unha enorme alegría, non? De que unha figura como a del reciba a homenaxe nacional que merece, que, por tanto, poida ser aínda máis coñecida, máis divulgada no conxunto do país. Mas tamén teño que recoñecer que outra sensación que me percorreu foi a de me facer maior, non? Pois é a primeira vez que lle dedican o Día das Letras a unha persoa que tratei, non só a unha persoa que pudese coñecer puntualmente, que iso xa me tiña pasado anteriormente. E tratei a Manuel María, en primeiro lugar, pois porque tiven a honra de poder recitar con el no ano 2001, e eu que aínda non tiña publicado ningún libro, que era un rapaciño, mas, en fin, foi un día moi especial para min. E tamén, cando lle pedín axuda para unhas investigacións lingüísticas, históricas e literarias, pois el, a verdade, que foi dunha xenerosidade inmensa que non estaba en absoluto afeito, non? Pois, mesmo con información inédita, información que, en algúns casos, un pouco sensible, que é necesario tratar con cuidado, mas que era importante que se pudese traballar con ela, non? Entón, para min, mesmo foi unha enorme alegría. E despois, co que máis coñecín a Manuel María foi xa cando a mí me tocou asumir a presidencia da mesa pola normalización lingüística, eu era aínda un rapazolo, e el brincaba moito comigo, non? Porque lle chamaba a atención pois que aparecese a miña imaxe pois ao carón de outras figuras non só maiores, senón recesas, como Manuel Fraguer Ibarne ou Francisco Vázquez, a quen desde a mesa lle afiábamos os seus ataques ao noso idioma. Manuel sempre estaba disposto a colaborar en todo canto for necesario, tamén neses últimos anos da súa vida, en defensa da lingua, en defensa da lingua galega, non? Na mesa pola normalización lingüística, non é só que fose un socio, que o era, non? Tamén tiña esa postura de activista de base, senón tamén coa súa figura de escritor recoñecida polo conxunto da tribo, pois tamén apoiaba simbólicamente as actividades e as protestas da mesa pola normalización lingüística. Dito iso, evidentemente, sendo como foi socio, non pode extrañar que a mesa pois sacase unha, pois vai a honrar tamén a figura de Manuel María neste ano 2016 e comeza pois con este libro CD, A Voz do Vento, de Fran Amil e a chamada Tribo Incomprensible, que realmente Tribo Incomprensible, que é unha denominación que collen da poesía de Manuel María para falar diferentes colaboradores e colaboradoras de luxo con Fran Amil na elaboración desta obra, e ilustracións de Xano. E, por pôr algunha crítica, porque a crítica constructiva sempre é positiva, eu sí que penso que en algúns temas se debeu ter cuidado, un pouquiño máis a fonética, e despois que tal vez na escrita se debería uniformizar mellor os textos. Iso sí que creo que son pequenas cousas que, se queredes, pois defectos de filólogo, mas que se poderían mellorar de calquera maneira. É un disco boísimo, un disco magnífico. No meu carro non para de soar, e recomendo vivamente a asociacións culturais, a colexios, institutos, a persoas que amen a música galega, que amen a poesía e que amen a obra de Manuel María, ese home que, como se recorda tamén neste disco, querería poder saudar e poder coñecer a cada galego un por un. E, por último, por dicir unha cousinha máis deste disco, a min encantan especialmente a versión musicada dos dous sonetos, O Bluso Forasteiro, e unha versión moi linda e moi marchosa, moi animosa, do poema do Allado. Escoitadio e a ver que vos parece.